Cobertura da campaña que nos pon en riba da mesa a Televisión de Galiza, pois nin debates entre as tres forzas políticas galegas con representación no Congreso ou no Senado, e, dende logo, unha programación, por suposto, en desconexión territorial, donde nada menos que as entrevistas que se fagan serán ás 9:30 da mañá e os debates ao filo da medianoite. Polo tanto, o resultado é que en horario de máxima audiencia os galegos e as galegas só poderán asistir a un debate entre Partido Popular e Partido Socialista, que, como sabemos, se pactou en Madrid e que será transmitido, naturalmente, por televisións públicas, como o caso de Televisión Española, e aquelas privadas que tamén decidan emitilo, ¿no? Polo tanto, ese será o único debate en horario de máxima audiencia ao que poidan asistir os cidadáns deste país, os galegos e as galegas, ¿no? Polo tanto, non terán ocasión de contrastar, volvo a decir, en horario de máxima audiencia, por exemplo, cales son as alternativas do Bloque Nacionalista Galego, que, insisto, en este momento ten representación parlamentar. É evidente que detrás destas decisións se esconden decisións políticas, non estamos falando de decisións técnicas. O que está claro detrás do plano de cobertura da TVG é que se trata de dificultar o coñecemento dos galegos e galegas das propostas alternativas e, claramente, no caso de Galicia, a proposta alternativa do Bloque Nacionalista Galego. Eso é unha evidencia. Polo tanto, invisibilizar a forzas políticas que, como nos cuestionamos, as políticas fracasadas e equivocadas que están defendendo o Partido Popular e Partido Socialista. Habería que preguntarse cal é o medo a debater. Por que hai medo a debater, no? E por que reducir as opcións a que teñen acceso, xa digo, en máxima audiencia, os cidadáns entre os recortes de Rubalcaba e os recortes de Rajoy? Reducir as socios en a ver quen dos dous recorta máis. Cal será o medo a debater, non? Polo tanto, estamos diante dunha decisión que nós non compartimos e que ten un responsable político. E ese responsable político é o señor Núñez Feijó. É o Partido Popular, que efectivamente trata de evitar por todos os medios que os cidadáns galegos coñezan alternativas diferentes ás que eles plantexan, non? Para nós é un absoluto escándalo isto que está a suceder. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego segue demandando un debate ou debates, porque tampouco habría por que limitalo a un, entre as tres forzas políticas parlamentares en este momento, en fin, tres forzas políticas que en este momento teñen representación parlamentar na Galiza. E, dende logo, tamén, por eso promoveremos, e o promoveremos, unha reforma da lei electoral de maneira que os debates plurais nos medios públicos de comunicación sexan obrigatorios e non opcionais en función dos intereses de Partido Popular ou Partido Socialista. Polo tanto, o Bloque Nacionalista Galego emplaza ao señor Feijó a levantar o veto a esos debates que solicitamos. Emplaza ao señor Núñez Feijó a permitir unha información plural, libre, para que os cidadáns, ao final, galegos e galegas, poidan decidir con esa mesma liberdade. E haberá tamén que preguntarse por que o señor Feijó si acudiu aos debates que na TVG se realizaron e aos que me referín antes, municipais do 2007 ou xerais do 2008, e agora os impide. En definitiva, estamos diante dunha decisión, por un lado, e por outro, que ao final nos leva ao que o bipartidismo imperante quere por todos os medios impedir que se coñezan as opinións de forzas alternativas como é o Bloque Nacionalista Galego, non? A eso, e concluyo por onde empecé, chamanlle democracia, non? Pero esa democracia, volvo a decir, é manifestamente mellorável. E, dende logo, nos estamos por regenerar a democracia, por recuperar
os fundamentos básicos de esa democracia. É absolutamente necesario á luz do que estamos vendo día sí, día tamén.